Hoxe é o 10 de marzo, día da clase obreira galega. Data na que reivindicamos o compromiso de clase, a coraxe e a entrega dos compañeiros Amador e Daniel asesinados a mans da policía franquista en Ferrol hai 43 anos. Lembramos deles non de maneira ritual nin por mitoloxía. Lembrámonos deles porque, por fortuna, o noso povo está cheo de amadores e danieles, de traballadores e traballadoras que non se resignan, que non ollan para outro lado, que se implican e que loitan. Milleiros de mulleres e homes que plantan cara a patronal nos seus centros de traballo, que non se deixan amedrentar pola amenaza do despedimento, que secundan folgas e protestas, e que non permiten que o empresario lle diga a quen votar nas eleccións sindicales. Amador e Daniel son expoñente do mellor da nosa clase, do espírito de combate que fixo posible a conquista de todos os dereitos que hoxe o capital e a dereita amenazan con nos arrebatar. Eles deron a vida como a outros e outras moitas fixeron antes, nesta terra e fora dela, e como lamentablemente continúa a facer compañeiras e compañeiros noutros países e latitudes, que ven que como cada día asesinan e torturan a sindicalistas. Hoxe, precisamente no Día da Clase Obreira Galega, enviamos deste recuncho da península unha mensaxe de fraternidade internacionalista, de camaradería ao conxunto da clase obreira mundial, que logo de varias décadas de recuar comeza por fin a reorganizarse, pasando da resistencia ofensiva co horizonte posto nunha sociedade nova, sen amos e sen escravos, sin patróns e sen explotadas. Por fortuna agora e polo momento, en Galicia xa non nos xogamos a vida por loitar reclamando os nosos dereitos. Non nos matan, non. Mas continuamos a padecer cada vez máis unha violenta represión en forma de persecución nas empresas, de despedimentos arbitrarios e tamén de brutalidade policial e de sentencias injustas que converten en delito o noso dereito a exixir unhas condicións de vida e de traballo dignas. Estamos sometidos a un marco legal, a unha xustiza de clase na que se indulta a banqueiros e a corruptos, a policías torturadores ou ao condutores kamikazes, e que ao tempo queren meter na cadea a traballadores e traballadoras ou se impoñen situacións injustas como a dispersión xeográfica das persoas independentistas galegas presas, obrigadas a cumplir a condena a centos de quilómetros das súas familias e da súa terra. Non nos matan, mas queren facernos morrer en vida, como pretenden cos compañeros Carlos e Serafín, que lle queren roubar a liberdade por revolverse, por non domesticarse. Mas, sobre todo, o que pretenden batendo contra estes compañeros e compañeiras é enviarnos unha mensaxe de medo, de terror, unha mensaxe de desmobilización. Mellor quedadevos quietos, sin chistar, mansos como gandos. Mais fronte ás súas amenazas, nos seguiremos a responder de maneira contundente, unidos e unidas como un único corpo. Non nos van parar, non nos van frear, non imos desistir. Se os golpean a eles, atácanos a todos nós. E xuntos daremos unha resposta firme e definitiva. Porque, compañeiras e compañeiros, neste contexto de crisis, neste escenario de desesperanza, diante das súas amenazas e dos seus golpes, a nosa fortaleza é hoxe máis que nunca a nosa unidade, a unidade da clase traballadora galega, a unidade consciente e organizada. Quen pense que vai poder esquivar os golpes ollando para outro lado, que se vai librar por non facer diante de nada da injusticia cando non lle afecta directamente, equivócase. Nunca habemos ser suficientes mansos para o capital, nunca nos explotarán de abondo. Por iso, a nosa mellor defensa é unirnos, sumar esforzos, ideas e mans. O capital quere ternos illados uns de outros, querenos fragmentados, dispersos, porque saben que así somos máis frágiles, máis fáciles de derrotar. A campaña antisindical que leva moitos meses a desenvolver e que as prácticas intolerables e corruptas de algúns sindicatos brindoulles argumentos persegue precisamente desalentar a organización da clase traballadora.
quere sindicatos febles, porque saben que así poderán meter con máis facilidade o dente nos nosos dereitos e nos nosos salarios. Nos, dende a CIGA, facemos un chamamento directo, non para non facerlles o xogo, e por iso chamamos a todos os traballadores e traballadoras a fortalecer o noso proxecto sindical, nacionalista, de clase, combativo, asambleario e insobornable. É momento de tomar partido, de quen inda non o fixo dea o paso, afiliándose, implicándose nas seccións sindicales, militando no sindicato. Precisamos de mans, de cabezas, porque unha CIGA máis forte fai máis forte a clase obreira galega, como ben sabe o empresariado que nos combate con todos os medios. Compañeiras e compañeiros, a nosa comarca padece de maneira moi severa os efectos convidados da crise capitalista, mas tamén das políticas de recorte postas en marcha ao dictado da troika europea polos gobernos de Madrid e de Galiza. Asistimos ao devalar dos nosos principales sectores productivos por mor da incapacidade do capital privado de poñelos en marcha. A situación da construcción naval, un exemplo camoroso do risco real de que Vigo se convirta nun ermo productivo, nun deserto industrial con pouco presente, mais sin ningún futuro. Un sector no que fomos potencia, chave para o noso desenvolvemento e que agora quedamos nun impas ao borde da parálise total. E diante disto, a única resposta do Partido Popular é a propaganda. Grandes anuncios que logo non se traducen en nada. Aí temos a espantada de Pemes de Barreras, de 5 barcos prometidos, ademais do flotel, un ano despois non sabemos nada. De propaganda electoral non se come, señor Feijóo. O desemprego real na nosa comarca achégase ás 80.000 personas, por máis que as estadísticas oficiais maquillen o drama do paro. Desde 2007 ata hoxe aumentou casi un 80% máis o paro, pero tamén e sobre todo máis a precariedade, cun alarmante aumento da temporalidade e un brutal empobrecemento dos salarios e aínda máis pobreza. Sí, pobreza con todas as letras, pobreza ata o límite mesmo da fame. Pobreza como a que padecen 54.000 personas que na cidade de Vigo viven en risco total de exclusión social. Como as que tentan esquivar a maioría dos fogares que recoñecen que non poderán chegar a final de mes, ou aos centos de personas que teñen que acudir aos comedores sociales e repartos de alimentos para poder ter algo que levarse a boca. O que carecen de teito, baixo que vivir nunha cidade con 20.000 vivendas desocupadas. Esta situación de emerxencia social non é casualidade, non é só resultado da crise, é consecuencia directa do saqueo que padecemos co que o capital, os ricos e os poderosos continúan a aumentar os seus lucros á costa de privarnos mesmos do esencial para sobrevivir. Reverter a situación social e laboral que padece a nosa comarca exixe unha mudanza radical nas políticas, no sentido contrario ás desenvolvidas polo Partido Popular desde a Xunta de Galicia e o Goberno Español. Dende a CIGA, estamos seguros de que a nosa proposta de transformación social ten un alcance estratégico que exixe a superación do capitalismo a partir do exercicio da soberanía polo pobo traballador galego. Sabemos, pois, que a solución definitiva e efectiva aos nosos problemas non pasa por pequenos axustes nin parches, que é necesario derrubar este réximen de injustiza para comenzarnos a construir unha sociedade xusta, unha sociedade igualitaria, que só poderá ser socialista. Mas, entretanto, continuamos a acumular forzas, a sumar máis conciencia organizada e a esta causa emancipadora non renunciamos ao combate no concreto. É por iso que o noso sindicato temos formulado unha serie de alternativas, medidas que de aplicarse suporían un avance moi relevante na mellora das condicións de vida e de traballo das clases populares, favorecendo ademais a recuperación da actividade productiva e o desenvolvemento económico. Medidas como a derogación das reformas laborais, a reducción da xornada laboral para repartir o traballo, o aumento do salario mínimo, a creación dun salario de inserción laboral que garanta unha fonte de ingresos a quen xa esgotou as prestacións e subsidios, como a eliminación das ETTs e a limitación da contratación temporal a tempo parcial, como a mellora dos servicios públicos a fin
dos desafizamentos ou unha reforma fiscal para que pague máis que máis ten e se combata de verdade o fraude. Pero tamén formulamos alternativas específicas para poner en marcha as enormes potencialidades productivas da nosa comarca, como a reivindicación dun plan de desenvolvemento industrial, a intervención pública directa na economía, a través de proxectos industriales promovidos desde o goberno galego. Ou medidas que axudarían definitivamente a reflotar sectores fundamentais como o naval ou a construcción ou apuntalar outras de tanta importancia como é a automoción e a pesca. Todas estas medidas, para tornarse en realidades, precisan de noso empuxe a través da movilización. Nada nos vai ser regalado, temos que disputalo paso a paso, avanzar centímetro a centímetro. A CIGA ten a determinación de continuar neste camiño, o da loita, o da confrontación, o de dar resposta a cada ataque, sin limitarnos ni moito menos a recuperar o perdido, sino co afán de avanzar inda moito máis ata lograr facer realidade a causa pola que deron a vida a Amador e Daniel, e que para nós non é outra que unha Galiza independente socialista. Adiante na loita, viva CIGA, viva a clase obreira galega, viva Galiza Ceibe Socialista. ¡Viva!